Cordialidade e boa sintonía, a pesar das evidentes distancias políticas. Así poderíamos definir o encontro de hoxe entre o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz. A xuntanza foi aproveitada polo rexedor para realizarlle unha serie de solicitudes que, para levalas a cabo, é necesario o compromiso ou financiamento do organismo provincial. Trataríase da posible desafectación da Rúa Romero Ortiz, do equipamento para o novo auditorio, a solución definitiva ao embotellamento da estrada provincial 7305, o seu paso por Carreira, ou a mellora da seguridade viaria no tramo de Aguiño a Ribeira, pasando por Castiñeiras. Outra das solicitudes tiña que ver coa necesaria ampliación doutro vial, neste caso que conduce a Moldes dende Palmeira, para darlle servizo ao futuro polígono industrial. Creemos que de cara ao futuro e ao tránsito tan pesado que por ali se poda dar a partir do ano 22, finales 23, pois que sería importante o poder acometer unha pequena ou grande, eso xa os técnicos dirán, ampliación desa estrada para poder dar un mellor servicio. O presidente provincial mostrouse favorable a todas elas, dando orde aos técnicos da Deputación a estudialas e darlle solución o máis axiña posible. As cuestións que plantexou o alcalde, todas elas son máis que razoables, todas elas, ou prácticamente todas elas, xa habíamos falado no auditorio e algunha das actuacións en estradas que comentaba, por analizar polo miúdo cada unha delas. Eu creo que a conexión co futuro desenrolo do chan industrial comprometemos esa actuación, porque se non cuidamos o desenrolo industrial da nosa provincia, que é o motor económico de Galicia, mal nos vai a ir, non? E, por tanto, compromiso adquirido. A visita no Concello rematou cun enérxico aplauso, non era para menos. Incluso algún concelleiro se atreveu a dicir polo baixo e de xeito irónico que acababan de vir os Reis Magos. E algo de razón non lle falta.